Cifras que poñen de manifesto a realidade agora mesmo dos autónomos na nosa comunidade. Esta noite nos acompaña Lisardo Domínguez, secretario xeral e portavoz da Asociación de Autónomos de Galicia, AUGA. Lisardo, moi boas. Moi boas noites. Nome que estrenades hai moi pouquiño, por certo, o de AUGA. Pois sí, desde o 22 de Nadal do 2012 decidiuse por unanimidade de todos os delegados aí presentes no congreso que fixemos en Santiago o cambio da denominación, que obedece non solamente un capricho, como moita xente pode pensar, por cambiar un nombre e facelo en galego, senón como transmisor dunha idea que estamos levando a cabo, que é adaptar o tema organizativo en asuntos como as asociacións de autónomos á realidade que nos move, que é a de Galicia, que é un mundo totalmente aparte, de que moitos non o queren recoñecer. Lisardo, decembro pechouse en Galicia con algo máis de 3.000 novos autónomos. É unha cifra positiva ou temos aínda moito camiño que percorrer respecto á media española? É Galicia unha comunidade emprendedora? Sí, Galicia é unha comunidade emprendedora, 100%. A prueba está en que, se miramos un pouco cando salimos de Galicia, donde hai un negocio, sempre hai un gallego detrás, na maioría das veces. E a nivel daqui de Galicia, pois, non podo dicir o mismo, como representante de Autónomos de Galicia de AUGA, a miña misión é dicir a verdade, non? E as reivindicacións que normalmente estamos facendo parece que ás veces sonan a crítica política ou a determinados intereses económicos e para nada. A realidade é que en España, no Estado español, ese aumento que se produce durante o ano 2014 é significativo. Podemos falar despois a que pode obedecer ou a que obedece realmente, se en realidade son tan boas noticias, pero en Galicia, desgraciadamente, é menos da mitad. Esa subida queda en 1,5 e a estatal vai a un 2,10. E por que crees, Lisardo, que tendo nos esa mentalidade emprendedora xustamente na nosa comunidade non hai cifras parellas a ese espírito? A ver, non hai cifras parellas por o que levamos denunciadas hai tempo, non solamente nós, sino outras organizacións e outros medios. Galicia temos un galego, un problema grande de despoblación, sobre todo no rural. Eu que son de Ourense, podo presumir de algo, e é de que coñezo a provincia, igual que o resto de Galicia, pero Ourense, sobre todo, estamos despoblados, sobre todo no rural. Parte de Lugo, parte interior tamén de Pontevedra e Coruña lle pasa igual, ao mellor non tanto ou en tal cantidad, pero tamén lle pasa igual. Que sucede? Que a maiores do que é a despoblación temos un envellecemento, como hai pouco se falaba a través desta casa, moi grande. E entón, volvendo ás cifras que mencionabas antes, onde che dicía que nos podíamos explayar ao mellor e facer fincapé en que ao mellor son tan positivas, e eu quitar bastantes cifras para poder analizalas con calma, por sexos, por edades, por sectores e por colores. E que nos veñen a dicir, por resumirche, pois que esa falta de altas ou para emprendedores ou como emprendedores entre a nosa xente non é tan efectiva por unha razón, porque non temos xente que queira emprender. E se analizamos con máis detalles as cifras, vemos que as altas máis grandes se producen en edades de máis de 35 ou de 40 anos. Non é baladí, non é casual que nós, cando reclamamos, tanto a nivel nacional, a través da organización na que estamos encuadrados, que é UTA España, como a nivel de Galicia, desde AUGA, que cando se fan esos análises desas cifras e desas altas, temos que ter en conta sempre a realidade de cada comunidade autónoma. E aquí en Galicia, se non temos población e non temos ao mesmo tempo unha edad de xóvenes, non poden mellorar esas cifras, porque cando vamos á realidade, a realidade é moi teimuda. E entón, claro, ao analizalas en consecuencia por tramos de edades, vemos que entre 18 a 30 anos son as mínimas. Por que razón? Pois está claro, se os xóvenes podían disfrutar desa tarifa plana que se daba a nivel da cotización como unha das medidas que sacou o goberno central para axudar o emprendemento, e vemos que apenas se daban altas a través desas organizacións, como dicía antes, a nivel nacional e nós a nivel autonómico tamén o reivindicamos sempre, que había que alargar ou estender esa tarifa plana para todo o colectivo. Tu eras 30 anos ou tu eras 50. E a realidade nos volve a dar a razón. Curiosamente, se ampliou esa cuota ou tarifa plana para todo o colectivo en distintas edades
E a prueba é que subiron este ano 2014 pois 3.000 e pico casi en Galicia. Dices, Lisardo, non hai xente nova que monte negocios e tampouco xente máis ou menos nova que tome o relevo dun negocio, que non hai relevo xeneracional, por decirlo de algún modo, non? Efectivamente, acabas de mencionar algo moi importante para nós, que eu sempre reitero, dende Agua, e é que non solamente o problema é de xente, sino que, claro, para animarse a emprender fai falta ter diñeiro. Claro. E o diñeiro non chega. O diñeiro está nos bancos, que son pois, os negocios que viven de vendelo, de compralo, pero claro, temos que recordar que os créditos ICO empezaron a funcionar algo este ano. Pero hasta o ano pasado, máis dun 80% das solicitudes de créditos ICO viñan denegadas. Máis dun 80% das solicitudes da prestación por cese de actividade foron denegadas. E así sucesivamente. Entón, se queremos ver datos positivos, pois, dependendo con quen se compare, sempre hai datos positivos, pero eu penso que o importante non está tanto nas cifras que subiron os emprendedores ou que subimos, senón en que razón ou por que razóns obedecen a esos resultados e que vamos a tratar de facer. Porque como creo que hai unha semana salía pois, nun medio de comunicación aquí en Galicia, no norte de Europa, os países que en teoría, e creo que na práctica, non fai falta que o demostre eu, son máis avanzados, van máis avanzados que nós, sobre todo en Finlandia, puña noticia, se lexirle ese programa a 50 anos vista. Hai un pacto entre todos os grupos de poder, económicos, políticos, para facer previsións a 50 anos vista. Goberna quen goberne, as eleccións ou non as eleccións. Aquí malamente nos costa programar a 4 anos que as eleccións que temos cada pouco, as autonómicas ou as xerais. Entón, claro, así nos vai. E logo hai un informe demoledor que, se despois nos dá tempo, quería referencialo porque, bueno, eso demostra que non é que soamos nós que nos opoñemos a todo o que criticamos continuamente. As cousas boas tamén as resaltamos cando hai que resaltalas, pero o problema que estamos sufrindo en Galicia hoxe en día non solamente é de emprendemento, é de moitas outras causas, e unha delas, xa digo, é a despoblación e logo o envellecemento da xente. Digo os autónomos que comezan esa andaina empresarial, esa aventura, que fai falta, por unha parte, non ter medo, por outra, superar non poucos atrancos burocráticos e, terceiro, moito traballo, moita dedicación. Quen crees, Lisardo, que é o gran inimigo do autónomo? Os bancos, as entidades financeiras, a administración ou a crise e ese baixón de consumo que levou aparellada? Interesantísima pregunta tamén. A ver, a crise, nós repetimos sempre desde o seu comenzo que non nos gusta chamar de crise porque non hai tal crise. Hai un cambio estrutural do que é a propia economía, o modelo económico brutal. Quen non queira ver que o vexa, quen non, pois, se digo, nós como representantes do colectivo temos a obligación de dicirlle a verdade á xente. E iso ven a conto da inteligente pregunta que me acaba de lanzar. Si non estamos, ou non somos, mellor dito, conscientes do momento que estamos a vivir, tanto a nivel nacional, autonómico en Galicia, como internacional, a nivel global, vamos mal. Por que razón? Porque todo o mundo está de acordo en que se debe pensar en global e actuar en local. Pero claro, sobre todo en Galicia, que temos casi o 50% do núcleo de población de España, vaya que con que non actuemos en local, levámoslo fastidiado. Pero se ni siquiera pensamos en global, ni actuamos en local, xa apague vámonos. E iso que nos leva pasado. Se a actuación local non se pode facer de conformidade cos medios que contamos ou ca influencia que poden ter os sectores económicos, pois non hai forma de chegar ao término. Por unha razón, porque os bancos sempre se poñen como enemigos de. Claro. Para nada, os bancos ten que ser os nosos amigos, pero a vaquiña polo que vale, eles teñen un negocio que é vender diñeiro, prestalo, vendelo e cobrar por eles uns intereses. Pero eu fago a seguinte reflexión, a que me fan a min os autónomos e os nosos socios todos os días. Como vamos a arreglar o tema do acceso ao crédito e á financiación para os autónomos e as autónomas, para os emprendedores, para os empresarios, chamémoslle como que iramos? Si temos dificultades para acceder a esa financiación, si temos dificultades cas garantías exageradas que nos piden, avales, garantías de todo tipo, e terceiro, si pagamos, no caso de que nos vendan, non que nos den, que nos vendan ese crédito ou esa línea de crédito, a 4 veces casi o tipo de interés que lle cobran a un alemán, a un holandés ou un belga. Así é imposible competir. E notades que empeza a fluir o crédito, Lisardo, ou o grifo todavía está pechado e ben pechado?
A ver, corremos Galicia unhas cuantas veces ao cabo do mes e hai pouco ainda estábamos presentando ali a asociación e a apertura un novo local na Mariña Luguesa, na zona de Burela en concreto. Participamos tamén na Universidade Popular de Barreiros, nunha charla de máis sobre autónomos. E, bueno, penso que a xente queixase do que lle doi. Non é hipócrita neste sentido, ou non somos hipócritas. Si é certo que hai unha leve melloría, polo que dixen antes, no tema dos accesos aos créditos ICO, pero non todas as entidades os despachan da mesma maneira. Hai entidades que prefieren vender o produto deles e non o ICO, porque non lle ganan o mesmo. Iso teño que dicir, sin poñer nombres, pero é así como funciona. E hai outras entidades que tampouco vou poñer nombres, pero que hasta hai pouco era galega, 100%, que sí, en cambio, foi a que máis créditos ICO despachou. Non obstante, ese acceso á financiación e aos créditos ICO ou un crédito normal que está polas nubes, non é significativo por unha razón, porque se lle está facilitando ese crédito, ese acceso á financiación, a xente que pode dar unhas garantías determinadas, como é normal, pero de entre exigir un 100% a, como fai 4 ou 5 anos, onde cho daban casi cho obligaban a coller, pois hai un término medio, e entón aí onde falla o asunto, o acceso á financiación sigue fallando. Entre as altas de decembro, Lisardo, curioso que moitas mulleres, máis ca homes, incluso supoño que porque tamén mudou o modelo social. Esas altas de mulleres emprendedoras ou autónomas tamén reflite, como dicía ao principio, outro lado significativo. E é que, cando as mulleres empezan a emprender, algo pasa. E nós vemos que cada día o número de mulleres aumenta. Afortunadamente, porque sodes moi boas para levar as contas, millores que a nós, a nivel de administración e de dirección tamén. E por unha razón, sodes moito máis prácticas. Que pasa? Que hasta ahora a muller estaba relegada a outros términos na vida laboral e estáse vendo que queda como unha salida laboral fenomenal, porque non queda outro remedio, igual que pos homes. E entonces tamén no mundo autónomo do emprendemento a muller está recuperando ou agardando ou acalando pois esas cifras de altas que noutras ocasións ao mellor non chegaba, porque, bueno, vais dando home de alta, vais dando aquel señor, eu xa veremos, ou a mellor hai outra oferta laboral de outras formas, porque, claro, cando non tens outra cousa que facer, o que comentábamos a entrada desta entrevista e con a compañeira, si eu, meus pais tiñan unha pequena tienda bar, Corte Inglés de Pueblo, entón, pois, escoitei moitas veces estas frases, non? Viña a xente, se pillaba con 35 ou 40 anos, que para que lo xa era unha edad un pouco maior, e cando era comentarito, que vas facer agora? Cerrou a fábrica, cerrou a empresa, ou botaron todos os sitios. Vou tratar de montar algo por miña conta, porque non queda outra. Claro, non queda outra. Se non teño onde emigrar, non teño nin carreira, nin con carreira, non teño medios para salir afora. Non teño onde colocarme, onde fer unha oposición, non hai nada, a única axuda que nos quede é fer de autónomo. Agora, eso non quere dicir, mira que ben vai a economía, que xa subimos 3.000 e pico. Bueno, vai ben para algúns, para grandes. Por debaixo sigue sendo moi mala. Bueno, luces e sombras do sector dos autónomos, Lisardo. Teremos máis ocasión, seguro, de profundizar neste asunto. Secretario xeral e portavoz da Asociación de Autónomos de Galicia, AUGA, moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Gracias a vos por invitarnos. Gracias. Nos marchamos, quedan como cada noite a partir das 10, dende hoxe vía V. Ata mañá.